San Xenxo foi o concello escollido para pôr en marcha dúas das actividades de acción de verán DEF, o programa pro ocio e do tempo de lecer proposto pola Consellería de Traballo e Benestar da Xunta de Galicia para a presente tempada estival. En concreto, neste peirao de Porto Novo, deuse saída ás actividades Travesía en embarcacións tradicionais e Vento a favor. Ambas as dúas coinciden en presentar a navegación dende embarcacións de fonda raizame neste país. A bordo delas achegan a xente moza de entre os 18 aos 35 anos o mar e toda a súa riqueza etnográfica e patrimonial. Un encontro con todos os xóvenes, que máis son xóvenes de 18 a 35 anos, que participan dentro da campaña de verán, de acción de verán, pois dun programa que eu creo que é extraordinario, non? Que sobre todo pois, o acercar a nosa mocidade, a nosa xoventude, pois, as actividades de náutica, o mundo mariño, o medio ambiente mariño, a conservación, sobre todo, sensibilizar a nosa mocidade, hace sensibilización tamén por de todas as cuestións relacionadas co noso mar e, sobre todo, pois, ca riqueza que ten o noso mar en Galicia. A duración destas actividades de navegación recreativa é variable. A de travesía en embarcacións tradicionais prolongase durante unha semana, na que desenvolve unha ampla singradura polas rías de Pontevedra, Aldán e Vigo, pasando por San Xenxo, a Illa de Ons, as Illas Cíes e Moaña. Este programa dura pois, unha semana, é dicir, fan unha delas pois é un recorrido por toda a costa, salen de Porto Novo, van á Isla de Ons, despois van recorrendo pois toda a zona das Rías Baixas e sobre todo facendo pois diversas actividades, non? Actividades de aprendizaxe, de navegación e ao mesmo tempo pois actividades de coñecemento do medio ambiente mariño e pois incluso pois actividades máis relacionadas pois con cuestións culturales, van parando en distintos pueblos tamén pois, para tomar contacto con cada pueblo que forma parte pois, desta zona e bueno, pois, a verdade é que eu creo que é unha actividade pois, moi, moi interesante. No caso da outra actividade que hoxe nos ocupa, a de Vento a favor, a duración é máis reducida. Abondan dous días para coñecer os recunchos das Rías Baixas a bordo dunha embarcación histórica, a goleta Raquel C. Todo un luxo por só 50 euros, todo incluído. A verdade é que bueno, pues contamos efectivamente pues con unha goleta onde os xóvenes pues se acercan, non, pois pues o mundo da navegación, onde aprenden a navegar, onde aprenden pues todo relacionado co mar. Eu creo que bueno, pues é unha forma tamén pues é un luxo, pero tamén pues é unha necesidade, non, que a nosa mocidade pues coñezca de cerca pues todas estas toda esta riqueza que conta o mundo do mar e sobre todo pues Galicia. La goleta Raquel C parte de un antiguo pesquero que tenía o Grove, el más grande que tuvo nunca, el Abuelos, y a través de la entidad sin ánimo de lucro de la Escuela de Vela que tenemos allí, pues intentamos que no cedieran, conseguimos y lo restauramos y lo cambiamos a una goleta clásica. O ser San Xenxo, seu punto de partida, preguntamos a rexedora sobre este tipo de actividades con base en este concello. A valoración non pode ser máis positiva. Yo creo que es una iniciativa, como en años pasados, de la Dirección General de Juventud, creo que importantísima para los chavales, ¿no? Para los chavales de la zona y para los chavales de otras zonas que vienen a conocer lo que son las rías baixas y que tanto tenemos que enseñar. Pero realmente importante es saber qué opinión lle merece esta actividad de a xente moza, os participantes que se preparan para vivir en primera persona esta navegación única. Es una convivencia de varios días en la que pues gente de Galicia y ahora incluso de fuera de Galicia pues estamos en contacto con patrones de embarcaciones tradicionales como son dornas, pues galeóns, etcétera, y nos van a enseñar pues cómo era la vida en esos barcos, las artes de pesca, etcétera, y vamos a navegar con ellos, nos van a enseñar a navegar. E que as actividades de xuventude enganchan. Só hai que probar para convencerse e repetir. É a primeira vez que vengo a esta actividade, pero vamos, tengo hecho máis e a verdade que se pasa moi ben. Pasas unos días estupendos, conoces gente e